Moi boas, míster. Antes de nada, felicidades polo resultado obtido. 3 puntos moi necesarios vindo xa de eses dous partidos que non conocíamos a victoria. Fálanos un pouco, desde o teu punto de vista, que hoxe non foi desde o banquillo, como viches o equipo? Boas tardes. Vino bastante ben, moi ben. Moi ben. Bueno, necesitábamos este tipo de partido, necesitábamos xogar ben, necesitábamos un resultado así, bueno, danos moita moral. Fálanos un pouco do que foi a primeira parte, onde xa as primeiras ocasións foi po equipo, como viches ti, como planteaches durante toda esa semana ese partido, en definitiva, como viches tanto o nivel de Porrúa como o de Rulo? Bueno, espectacular. Están, sobre todo, bueno, Raúl Porrúa xa leva todo o ano, pero Raúl está nun momento de forma moi alto, plantexamos moi ben o partido, eles xogaban con 5, 2 puntas, o tiñamos ben traballado, Elías meténdose dentro ou xogando por fora e Porrúa dentro, bueno, fixamos moito dano, moitas ocasións de gol, unha pena non haber materializado máis, chegamos demasiadas veces ao final, temos moitas ocasións, cústanos, pero bueno, gañamos 2-0, podemos gañar por máis, é o que temos que mellorar, pero o importante é que despois de 2 derrotas e un empate, o equipo saiu a xogar, saiu sendo moi valiente, sin medo ningún, é o que temos que, a partir de aí, mellorar. Falando un pouco de sensacións, xa rematando o encontro, non había ese ambiente de haber ganado, é dicir, víase a xente moi seria, non había actitud de felicidade, sino moi seria e ainda moi concentrado no haber rematado o encontro. E que eso é bo, están concentrados, están con gañas, saben que estes resultados seguidos foron un pouco inxustos, a xente de fora do club, non a da afición e demais, creo que ves entrevistas de outros lados que xa nos dan como que nos estamos caendo, e os xogadores o notan, ten gañas de reivindicarse, é importante, é bo que teñan a sensación de querer, oye, que estamos aquí, que nós estamos facendo ben as cousas, que se perderon partidos foi por casualidades, tamén gañamos outros a veces que igual non merecíamos ou podíamos empatar, e deuse esta racha. É importante eso, é importante que teñan ganas, que sean competitivos, que non están pensando no sexto posto, están pensando en intentar atrapar os de arriba, é importante, serios, hai que seguir entrenando, a ver se nos respetan as lesións, que somos unha plantilla curta, a continuar, seguir gañando ritmo e ver que pasa no futuro. Xa falando do seguinte encontro, que falaremos tamén durante a semana, visítase ao Noia, un rival moi complicado, nun campo final de herba natural, que o equipo está xereando ben todos os campos de herba natural este ano, e o bo que ten este campo en concreto é que é moi amplio e para o equipo vai a ser bo. Como ves ti para o encontro do próximo fin de semana? Bueno, vexo un partido moi difícil. O Noia está a facer moi ben as cousas, sobre todo un equipo que, aínda que esta xornada encaixou 3 goles, empatou 3-3, é un rival que encaixa pouquísimo, é o que lle está permitindo estar aí arriba, porque encaixa moi pouco, son un equipo moi serio, moi ben traballado. Bueno, aquí empatamos a ceros, ese día tivemos moi mala sorte, merecíamos haber gañado, pero bueno, hai que estar moi ben se queremos gañar ali. Eso está clarísimo, vai ser un partido importante. Temos agora, sobre todo nesta racha, tenemos a Noia, ven o Villalbés, vamos a Polvorín, son 3 rivales da parte alta, despois é certo que volvemos a ter o Betanzos aquí na casa, bueno, son 3 partidos importantísimos, según como saiamos de aí, pois sacaremos a calculadora, como sempre digo, e diremos, o que podemos loitar, pois vamos a loitar, é o que dixemos antes, os xogadores teñen esa actitud, hoxe veñemos de 2 derrotas e dun empate e non están con esa felicidade, non, están con gañas e queren chegar a entrenar e queren que chegue xa o próximo fin de semana, pero bueno, queren ir para arriba, eso é moi boa, esta plantilla é moi competitiva. Xa para rematar, fálanos un pouquiño da afición, que hoxe, habendo tantos eventos nos concellos da Redonda, volveu a responder, volveu a encher a grada do novo municipal, e quero que envíes un mensaxe á afición. Darles as gracias porque esta semana xa o dixen que os necesitábamos que estuveran cos xogadores, é moi importante, non facía un día para estar nun campo porque facía frío, chovía, bueno, vento, pero darles gracias, teñen que estar con nós porque se están con nós, se estamos todos xuntos e unidos, daqui ao final podemos loitar por cousas moi bonitas. Moitas gracias. A vos.